Almorzo informativo hoxe cos empresarios do polígono de San Cibrao que recibían os representantes do Partido Popular. O obxectivo do encontro era recabar información sobre as demandas da asociación. Hai varias propostas de índole de transporte e demais que a Asociación de Empresarios leva anos pois promulgando, como esa estación de mercadorías do polígono de San Cibrao das Viñas, que están en total relación coas directivas europeas, co que marca os Europa. Entón, queremos de primeira man que se coñeza pois as demandas do sector empresarial da provincia de Ourense, representándose aquí nesta asociación de empresarios dun polígono dos máis grandes de Galicia, que ten prácticamente todos os sectores representados aquí e que creemos convinte que dende, bueno, pois as institucións europeas se coñezan de primeira man. Despois da undécima ampliación pasa a 5.200.000 metros cuadrados, co cual podemos atraer máis empresas e máis traballadores. Co fin e ao cabo, o que pretendemos é que haxa riqueza un pouco aquí na provincia de Ourense, que sería o motor económico da provincia de Ourense, o polígono San Cibrao. Entonces, hoxe vamos a trasladar as necesidades que temos nesta mesa. No almorzo participaba tamén o eurodeputado Adrián Vázquez. Hoy hace exactamente 2 años que estuvimos aquí con Marta y con Paula anunciando que en esta legislatura europea lo que íbamos era trabajar por eliminar las trabas burocráticas de los que producen el tejido económico necesario para mantener nuestro estado de bienestar. Y hoy anunciamos que tras 2 años de legislatura hemos conseguido la mayor desregularización de trabas burocráticas de la historia de la Unión Europea, pero sabemos que no es suficiente. Y por eso, tras 2 años en el que no hemos parado de trabajar en esa dirección que prometimos en campaña, estamos para escuchar a nuestros empresarios, al corazón económico, diría casi, de Ourense y uno de los principales de Galicia, y para que nos sigan trasladando esas preocupaciones y podamos transformarlas en mejoras, pero sobre todo en entender y transmitir que no se puede mantener un estado de bienestar si no tenemos un tejido económico y un tejido industrial empresarial como hay aquí en este polígono tan importante de Galicia, que pueda mantener esa competitividad. Y ya termino, yo creo que San Cibrao es el ejemplo que busca Europa, que es en un concello de poco más de 5.000 habitantes tener un músculo empresarial que compite con multinacionales de todo el mundo. Y eso es lo que tenemos que exportar y sobre todo de lo que tenemos que estar orgullosos y sacar pecho. De entre todas as cuestións abordadas, a estación de mercadorías é prioritaria. É unha estación absolutamente, unha infraestructura absolutamente estratéxica para os polígonos tanto de San Cibrao como Barreiros como Seixalbo, que favorecerían moitísimo pois este sector estratéxico, como digo, non só para Ourense e para San Cibrao, sino para toda Galicia. En esa loita imos acompañalos pois demandando do Goberno de España esa infraestructura fundamental e estratéxica.